Vello galo e o mar. Que é o que aquí vai estar, é o mellor de todos. Chu chororí chororí, xa non recordo como segue. Dalle un peixe a un e comerá un día. Ensínalle a pescar e poderá comer o resto da súa vida. Comer peixe todos os días, Dugi, non che sei. Deixa ese libro, home, para isto non fai falta unha carreira. Para pescar, o que fai falta é o equipo adecuado. Chachán! Oh! Pódese saber que vén sendo esa cousa? Este, amigo meu, é o provedor de peixe XL3000. Ten anzois guiados por láser que localizan o obxectivo segundo a especie e o tamaño. Quererás dicir unha cana de pescar. Usei unha destas nunha peli do axente secreto Bond. Para pescar máis co provedor de peixe XL3000 fai falta coñecemento, concentración e reflexos. Xa, grazas Claro. polo consello. Eu non tiña ningún XL3 ou como se chame cando pesquei a navalla. A navalla! O peixe espada máis grande e máis malo da poza. Un peixe espada nunha poza. Que historia máis cacarexante. Que cheira bastante a peixe contada por unha ave terrestre vella. Mira pra aí! Mira o que hai aí abaixo. Que pasada! Dicías algo? Ora, vai a bicho! Ai! Ti díchelo. Bingo! E agora que lle pasa? Sei que non sabe levar unha broma. Ai. Oh. Ai! Ah. Sí, home, sí, eh? Pensas que o vou creer? De veras, así de grande. Así de grande. O que? Non. Hai uns anos si que se vían peixes grandes de verdade. Que queres dicir? Dígoche eu o que quere dicir, Cadelo. O vello Drumstick sí que lle botou cana e carrete pra bater unha marca. Un peixe espada. Oh, precioso, tan prateado e brillante. Sí. Ah, por favor. Estoume aburrindo. Un detalliño, amigos, os peixes espada non viven nas pozas. A poza do rancho Du non é unha poza normal. Non o foi durante moitos horneos. Ah. Que é A ver, iso? a ver, que nos vas ensinar? Mirade pra aquí. Un peixe espada grande como un alpendre. Chamábase Navalla. Drumstick pescouno el soiño, sen a axuda de ninguén. Xa ves ti, unhas cantas fotos. Ata lle escribiron cancións e todo. Oh, vouche contar un conto do mar, o conto dun galo valente a máis non dar. Colleu un peixe grande como un mundo e así o galo Drumstick marcou o rumbo. E por suposto está tamén o cadro de Leonardo di Vecchio. E o boneco co que facía xogo, moi de colección. É un libro éxito de vendas, O vello galo e o mar. Do que precisamente agora mesmo están empezando a rodar unha película. Que dis? A facer caixa. Temos unha auténtica estrela no rancho. Mais ca unha estrela, un heroe. Xa, tivo moita sorte. Pensades que nos daría un conselliño? Seguro que o que lle había encantar era darvos unha boa lección. Imos poder pescar peixes grandes. Vos soñades, rapaces. Perseguir un peixe grande é un xogo moi perigoso. Estupendo, porque perigo é o meu apelido. Oh, iso non cho sabía, pero aínda así nin pensalo. Oh, por favor, queremos coller un peixe ben gordo. Non sabía que tiñades un problema de oído. Non ando por aí con miñocas pequechas pra coller peixes grandes. Así que deixádeme en paz. Ata outra, cadeliño e compañía. Ai. Ja, quen necesita un galo vello? Témolo provedor de peixe XL3000. Non vos debían deixar nin sequera saír do alpendre. Ah, vale, de acordo, vouvos levar a pescar. Poida que encontremos un peixe grande ou poida que non. Pero pase o que pase aí fora, imos facer as cousas á miña maneira, entendido? Sí, Sí, claro, o que ti digas entendido, mandas Drumstick, ti, claro. á orde. Contanos onde estabas cando deches con Navalla. Pois estaba aquí exactamente. Levaba 84 días sen coller ningún peixe, pero malia a calor e o esgotamento seguía sendo agudo como un allo. E cunha botella de auga de cebada que me aten ao mastro e que abanei a embarcación enteira. Ai! De repente, un tirón na tanza. Parecía un peixe dun tamaño considerable. Entón vino, pero aínda non o podía creer. Era Navalla, un peixe espada grande como un mundo, e foi o comezo dunha gran batalla. Primeiro intentou enganarme. Acabouse! Demo cheo de auga! Sei que vas estar aí dentro! Ningún peixe me fura o bote! Demo con escamas! Despois intentou afogarme. Pero Navalla non dera acabado comigo, aínda que pouco lle faltou. Non, fera esbaladía! Non vas derrotar o vello Drumstick! Non! <laughs> Pero Navalla tiña un as gardado. Aínda que eu tamén tiña o meu as debaixo da manga. O vello truco da tanza dobre, amigos. Que pasada! Sí, derrotáchelo. Unha cana e unha tanza non chegan para derrotar a Navalla. Tela que agarrar con forza, tela que sentir. Se a cana, e así has sentir o peixe. Claro, sentilo peixe. Como pescaches ao final? A ver, pasaran moitos días. Se a cana, sinto peixe, se a... Moi ben, Navalla. A túa espada vai ser miña. Non vas escapar. Pesqueino. E como o pescaches? Ao final paraliceino coa mirada. <laughs> Sí, home, sí. Claro, normal, Paralizáchelo. coa mirada, Érache claro. boa. Esta Sí, historia é aínda máis falsa có peixe. Tes razón. Que tal se marchamos? Sí, vai ser mellor. E isto que será? Mi má! Navalla! Pero non o pescaras ti. Volvino á auga. E agora que fago? Mantente firme. Navalla non se vai render. Ai! Ai, non! Recolle, Dámster, recolle! Telo que meter no bote! É a única maneira de podermos saír de aquí! Eu? Sí, pódelo facer, rapaz! Se a cana, sinto peixe! Sí, a cana, sinte o peixe, sí, o peixe, sinte a tanza. Recolle! Cuidado! Pilleite outra vez, Navalla! Seguro que te acordas do vello truco da tanza dobre. <laughs> Tira por el, a modiño e continuo. Demóstralle quen manda. Rápido, dádeme un trueiro, un ben grande. E agora que facemos? Oh, non! Vale, pra min chegou o momento de que o paralices coa mirada. Vamos, rapaz, a ver esa mirada retorcida. Eh? Eh? Apura! Que tal? Ai! A bogar! Tapad os ollos rapaces! Ai! E así é como adoitamos pescar no rancho Dud. Xa chegou de fotos. Ei, vai escapar! Non, non, xa o collo eu. Ai! Oh. Non, non! Odiamos comer sushi de peixe espada. Aquí a cuestión é a batalla, non cear peixe. Quen o di? Cóntame un conto do mar. Drumstick é un auténtico heroe. Pensas que seremos algunha vez tan bos coma el? Se estades cerca do vello Drumstick, algún día tamén habe de ser animaliños dos de verdade. Ei, Drumstick, espera por nós! Pero que queredes agora, rapaces? Podemos ver esa mirada paralizante outra vez? Sí, Non. sería unha pasada. Sabes algún truco coa cola tamén? Non. E coas orellas. Vivían na cidade, pra aldea foron dar unha vida nova nunha granxa peculiar. Aventuras e retos a cachón, con moita diversión.